Ainda que as condicións meteorolóxicas non acompañaron o arranque da campaña de nada o recollido das autorizacións ribeirenses, permitiu aos mariscadores traballar con regularidade. Bo produto e mellores prezos están a ser a tónica dominante na confraría de Ribeira. Ben, a campaña de Navidad este ano para nós foi dentro do, dentro do malo, pois foi bastante boa, non? Danos a vida que traballamos aquí por dentro da ría, podemos salir ao mar todos os días, non sendo un día de, de moito mal tempo. Pero bueno, a campaña en general polo produto que tuvemos, pois se salemos ben a nivel de precios, dos precios, tamén tuvemos bastante cantidade de marisco, porque na xentola ainda estuvo pescando ben, o tema de, de, do marisqueo pois, sempre se reservou como unha zona para, Para esta campaña de Navidad, é xa digo, para nós eu penso que foi unha campaña bastante boa. Por especies destaca a centola, a nécora, o camarón ou a ameixa, auténticas estrelas destas datas. A centola xa foi a 54 euros, a nécora 56 e 60, o camarón a 100 euros, tampouco non era moi grande, pero, bueno, uns precios bons, non? A ameixa pasou nos igual, que repuntou un pouquinho a ameixa babosa, a ameixa, a ameixa roja, A roja estamos vendendo a das 6 euros, 15, 60, 16, 6, eh, para nós que creemos que é un precio moi, moi bo. Denda confraría, agardan que se mantenhan as boas cotizacións ata a reis. A partir dai, é habitual a baixada dos prezos en todas as especies, polo que xa estudan o peche temporal das concesións tra a la campaña de Nadal. Eh, Caste pedisir hasta chegar o, o día de reis, mas ben, a dai, a dai, a dai, a dai, a dai, a a dai, a dai, a dai, temos pensado tomar unhas medidas no tema de merisqueo de cerrar eses días para, para abrir un pouco máis adiante cando repunte máis un pouco os precios. Non?